Diputación en nombre propio e dicirvos que me sento moi honrada de estar aquí, síntome en casa por unha razón, porque estou aperturando unha xornada que me importa, que vai casi no ADN da xestión da Diputación e na xestión pública. Estamos con aqueles emprendedores que fan este país máis grande, a pequena e mediana empresa, os autónomos, a parte máis denostada dos traballadores. Eu quero lanzar un aplauso por estes emprendedores que cada mañá levantan a persiana e que son os que posibilitan que este país vaya mellor, os que proclaman, os que buscan o seu autoempleo, os que non andan, os que non piden direitos, simplemente aportan deberes. O autónomo, a pequena e mediana empresa, a base de economía do medio rural deste país. E, polo tanto, comprenderedes que me sinto moi ben nesta casa, nesta xornada. Isto é motivo de moitos actos, pero vos aseguro que cando teño enfrente emprendedores, cando teño enfrente organismos como a CEO, como a EVA, que están a disposición da pequena e mediana empresa, dos traballadores que crea a pequena e mediana empresa, que fan o seguimiento cada día dos problemas que van surxindo. Cando estou neste ambiente, tedes que entender que me sinto satisfeita e como institución dame que pensar e dicir, bueno, o estamos facendo ben. O estamos facendo ben no sentido que estamos vindo realmente os problemas que ten a xente. E cando estamos vivindo un momento tan crispado que todos son direitos, todos son queixas, bueno, pois están os autónomos, a pequena e mediana empresa, aportando solucións. Polo tanto, noraboa por haber organizado esta xornada. Sei que emprendedores, vexo unha por aí que emprende moito e que está continuamente innovando, bueno, pois vaivos a falar da súa experiencia, os outros dos máis emprendedores, a que pola mereceis, no sentido de consultar, mezcláis ideas, mezcláis conceptos e tratar de facer un pouquinho mellor o día a día vosso, sí, pero basicamente de moitas persoas. Aproveito que vexo o presidente da EVA no seu primer acto público. Carlos, noraboa, desearche moitísimos éxitos. Eu non os deseo porque sei que os vas a ter. O mereces, conocemos de fai moitos anos. Con Carlos eu teño unha pequena anécdota, non? Que vexo a ele, pero estou vendo a quen ele sabe. O seu pai, efectivamente, un loitador, un traballador nato, un defensor de Valdeorras a tope, e, polo tanto, aquí si hubo cambio generacional. Carlos, o teu pai estará moi orgulloso. María, que che vou a dicir? Se eres un alma viva na provincia de Ourense, creando e conectando co sector empresarial, bueno, pois a vosa labor é moi encomiable a seguir. Necesitamos xente con forza, con ahínco, moitas xornadas, porque despois de moitos problemas que arrastran cada día a pequena e mediana empresa, é bom estar aquí xuntos, porque xuntos somos máis fortes. Polo tanto, feliz xornada a todos, vos la mereceis, benvidos e moitísimas grazas.